Nervios, emoción e moita maxia. Iso foi o que puidemos ver esta mañá no Pazo de Mugartegui, onde centos de nenos agardaban ansiosos a chegada de Melchor, Gaspar e Baltasar, que chegaron preto das 11 da mañá en coches e acompañados do séquito real, onde tampouco podían faltar os seus camelos. Os peques estiveron agardándoos cos brazos abertos para lembrarlles cales son as súas peticións para esta noite. Un diario de Ladybug. Un diario de Ladybug para escribir moitas cousas, sí? Sí, y secreto. El FIFA 18, una Xbox One, 4 juegos. Cantas cousas e te foche moi bo para que che traia todo iso? Sí, una bicicleta roja y un Monopoly y un coche de estos que anda por arena, tierra y hierba. Una bici azul con rodines, un nenuco y también le pedí nada más. El cohete de Playmobil y la nave de Playmobil. Pues le pedí muchos juegos de mesa y un disfraz. E os políticos, a concelleira de festas e o alcalde da cidade tamén aproveitaron a ocasión para facerlles chegar as súas peticións aos magos do Oriente. A ver, desde o punto de vista persoal, bueno, pois que desde o punto de vista de saúde e todo eso vaya ben, que a netiña teña un irmán, xa poder ser un home para ter a parexiña completa. E despois, como alcalde, bueno, pois nos gustaría que o ano 2018 fose un ano de moita actividade, de moitos premios para Pontevedra, de moito emprego para a cidade de Pontevedra e que sea mellor que este ano 2017, que non foi malo, non foi malo. E o que lle pedimos, como todos os anos, é que os nenos e as nenas de Pontevedra disfruten moitísimo do día de hoxe e do de mañán tamén, e que tamén se porten, que mañán tamén podan salir cos xoguetes á rúa e disfrutar. E eu, persoalmente, o que lle pido é que o 2018 veña cargado de novos proxectos, de seguir tirando de Pontevedra para que o ano que ven, cando veñan os reis, este aínda mellor que hoxe, que xa está moi ben. E os máis pequenos puideron conversar, darlle un bico e lembrarlle o que piden para este ano. Eles, os peques da casa, puideron estar cos 3 reis magos, pero o certo é que cada neno ten o seu rei preferido. Melchor. Por que che gusta Melchor? Porque tiene la barba blanca. Muy bien. Melchor. ¿Por qué Melchor? ¿Por qué te gusta? Porque es el que tiene la barba blanca y el más mayor. Baltasar. ¿Por qué Baltasar? Porque Baltasar siempre trae los regalos más grandes. Estoy entre dos. Entre dous? Entre cales dous? Entre Melchor y Gaspar. ¿Por qué te gusta Melchor e Gaspar? Porque Baltasar me da un poco de miedo. Melchor, Gaspar e Baltasar traballaran arreo nesta noite máxica para que ningún neno se quede sen xoguetes neste Nadal.